millo está tan dentro da cultura popular galega, da propia gastronomía, que un pensaría que estivo aquí durante séculos, casi desde que nos habitamos esta terra, pero realmente non é así, porque o millo veu da América. O que nós chamamos millo veu da América. E, por tanto, non chegou a Galicia ata finais do século XVI, probablemente principios do século XVII. E chegou por dúas vías. Unha vía marítima, pola que chegou ao Cantábrico, probablemente ao occidente de Asturias, e dali pasou para a Mariña de Lugo, entrando a través dos vales, e, por outro lado, chegou tamén ás Rías Baixas, onde se documenta bastante ben xa a principios do século XVII en distintos lugares. E tamén se asentou neses vales costeiros para logo penetrar cara ao interior. Eran vales que tiñan condicións climáticas adecuadas porque eran húmidos e quentes. E tamén chegou por vía terrestre, pero a vía terrestre foi a través de Portugal, non foi a través da Península Ibérica, vindo desde Castela como chegaron outros produtos, outras novidades. Entón, hai que ter en conta esa datación. Ao principio, chamouse millo gordo ou millo grosso ou incluso millo americano ou maíz, que era a forma que realmente traía do seu lugar de orixe. Por que chamaban millo gordo? Pois porque había outro que era o millo, que xa había outro cereal diferente, pero que tiña en común con esta nova planta vida da América, que sendo máis pequeniña tiña tamén características morfolóxicas parecidas. Por exemplo, tiña pendón, como ten a planta do millo americano. Entón, primeiro tiña adxetivos, chamábase millo gordo, millo grosso, etc., ata que o seu cultivo se estendeu de tal maneira que el pasou a ser o millo e o outro pasou a ser o millo miúdo. En Galicia hai realmente tres áreas de denominación. Na parte nororiental, por tanto, parte do galego mindoniense e o galego de Asturias, chamanlle maíz. Maíz, meiz, maíz, realmente a forma americana que traía este novo produto, con poucas adaptacións. Pero a maior parte de Galicia chamoulle millo, que é a forma que nós hoxe coñecemos. Claro que se nós observamos a área de millo, vemos que aquí e acolá hai algún que outro testemunho de maíz, que non sabemos ata que punto é originario, é dicir, leva xa aí tanto tempo como o propio produto, pero tamén pode ser por instalación do castelán dentro desas zonas, cousa que eu realmente dubido en moitos dos casos. Creo que realmente é unha forma originaria. E entre unha área e a outra hai unha pequena zona que ocupa a parte máis norte da provincia da Coruña e a parte de Lugo limítrofe, en que o que atopamos é maínzo. Maínzo é un cruce entre a forma americana maíz e a forma que nesa área tiña este tal millo miúdo, que era paínzo. Portanto, maínzo é un cruce de paínzo e de maíz. Unha forma, unha creación, un neoloxismo creado polo galego no século XVII. O dicionario da Real Academia Galega recolle como sinónimos maínzo e millo. Non recolle a palabra maíz por entender que esta é a forma que corresponde ao castelán.